Garantir a igualdade de condicións laborais e acabar coa discriminación da muller no sector marítimo pesqueiro. Estes son os obxectivos que persegue a Xunta e que destacou a conselleira do Mar na inauguración dunha xornada sobre o papel da muller no sector celebrada en Vigo. Durante a súa intervención, Rosa Quintana referiuse ao arduo traballo que leva realizado o Goberno autonómico durante máis de 25 anos en favor da profesionalización e recoñecemento dos dereitos da muller do mar, co que conseguiu facer visible o seu papel e a importancia da súa contribución ao sector. Así es que yo os quiero agradecer que participéis en estas jornadas, que intentéis apostar por vuestra formación y que nos ayudemos entre todas para cambiar la sociedad. El futuro está en nuestras manos, nadie nos lo va a quitar. Si nosotros queremos que la pesca tenga futuro, nos necesitamos todos. Somos el 50% de la población y solo con el 50% no vamos a ningún sitio, nos necesitamos al 100%. Ademais de reforzar a presenza feminina nos órganos consultivos e decisorios, a Xunta promoveu accións para fomentar o asociacionismo feminino e o emprendemento das mulleres. Este encontro enmárcase no Plan de Crecemento Azul da Autoridade Portuaria de Vigo, no que tamén colaboran a Dirección Xeral de Desenvolvemento Pesqueiro e o Campus do Mar, en colaboración coa Autoridade Portuaria de Huelva e o Campus de Excelencia Internacional do Mar de Andalucía. A propia Estrategia de Crecemento Azul considera o rol das mulleres na pesca como un dos seus grandes piares, posto que a súa presenza é maioritaria nos sectores marisqueiro, redeiro ou conserveiro. Contrasta pola contra o seu peso aínda escaso nos cadros directivos das empresas e na pesca extractiva, ámbitos nos que a Xunta segue a traballar para lograr un avance, a través dunha maior capacitación profesional en materias como a xestión empresarial ou o uso das novas tecnoloxías.